Crear escenarios e personaxes virtuais semellantes a estes é o reto o que se enfrontan os participantes no curso de deseño de videoxogos que foi presentado esta semana na Escola de Imaxe e Son de Lugo. Queremos que sea el curso no solo a nivel formático, sino también que sea un poco psicológico, es decir, que sean capaces de ver cada uno de ellos cuáles son sus cualidades principales, ¿no? Y por los distintos papeles que hay en el sector creo que se les puede enfocar muy bien, cada uno va a encontrar su papel, ¿no? Cada alumno desenvolverá o seu proxecto de xogo baixo a tutela dun equipo de creativos. Estou estudiando tamén primeiro de produción, interésame bastante os xogos, bueno, sempre me molou este mundillo, e a informática tamén me gustou bastante, sabes? E como dicían que iban a aprender un pouco de programación, e o ano pasado estuve en informática, pois tamén deciden vir aquí. De poder ser, me gustaría diseñar un juego tipo Dota. Es un juego multijugador online que se basa en partidas de máis ou menos unha hora de duración. A idea é abrir novos camiños e alternativas laborais no eido do ocio digital. Eu estudei na Fundación TIC fai uns 3-4 anos e, bueno, dedícome profesionalmente á edición de vídeo, máis ben orientado hacia a publicidade, crecín cos videoxogos e todo isto, entón, atráeme moitísimo este curso. Eu estudiei diseño gráfico e por facer un pouco algo distinto, eu penso que é algo importante para o futuro, realmente creo que a tecnología dos videojuegos é algo que agora vai ter bastante auge, digamos. E o remate do programa formativo? Si el proyecto que desarrollan está bien, a lo mejor hasta acabar con nosotros el juego y publicarlo, ¿por qué no? Así, a paixón polos videoxogos podería converterse nun medio de vida.